A persecución da balea ata o Labrador e Terra Nova conduciu os pescadores vascos ata os grandes bancos de bacallaus situados nas costas canadenses. Cada ano, centos de navíos e miles de homes partían do porto de Pasaxes rumbo aos afastados caladoiros do Atlántico Norte. Metidos no interior de barricas para illarse da humidade e o frío, os pescadores de bacallao comezaron a coñecer os rigores da pesca industrial. O bacallao, aberto e conservado con sal, resistía ben as longas campañas. No século XVI, o seu consumo empezou a estenderse por todo o país e moi pronto converteuse nun prato tradicional entre as clases humildes e en alimento de consumo obrigado para todo cristián durante os días de abstinencia. Pero os conflictos de España coas grandes potencias durante os séculos XVIII e XIX forzaron a retirada dos barcos bacallaeiros e a pesqueira de Terra Nova quedou pechada aos nosos pescadores. Os pescadores españois non protagonizaron imaxes como estas, pertencentes ás épocas nas que as goletas de 3 paus francesas, portuguesas, inglesas, canadenses e dinamarquesas concentraban máis de 7.000 homes en augas de Terra Nova. Moi poucos pescadores nosos chegaron a experimentar a dureza da pesca do bacallao á liña, a bordo destes lixeiros botes, os doris, abandonados en medio do mar xeado durante 12 ou 14 horas. Ata 7 kilómetros chegaban a distanciarse os doris do veleiro nai, sempre coa ameaza dun cambio brusco de tempo e co risco de perecer perdidos entre a bruma ou afundidos por un temporal. A temperaturas de 20 graus baixo cero, estes duros pescadores pasaban 9 meses en mar aberto, destripando e descabezando bacallaus dun tamaño descoñecido nos nosos días. Entrado o século XX, os bacallaeiros a vapor españois volveron a Terra Nova. En Pasaxes de San Xoán hai unha casa grande e bella que recibe o nome de Casa dos Almirantes. Durante varias décadas albergáronse nela as oficinas da Pisbe, a máis famosa empresa de pesca dos tempos modernos, que representou o importantísimo auxe da nosa flota bacallaeira. Neste século, os anzois foron substituídos polas redes de arrastre e as goletas polos bous de aceiro impulsados a vapor. Pero a pesar dos cambios técnicos, as condicións de traballo seguían sendo duras. Os pescadores de bacallao pasaban a maior parte do ano lonxe dos seus fogares, traballando ata 15 horas diarias nestas factorías flotantes. Alguén, bo coñecedor da vida destes homes, chamoulles os forzados do Atlántico Norte. E non lle faltaba razón niso. A única terra que visitaban os bacallaeiros españois durante todo este longo exilio era a illa francesa de Saint-Pierre, ao sur de Terra Nova. O porto de Saint-Pierre ofrecía abrigo durante as grandes tormentas e era a escala obrigada por os enfermos e feridos que tiñan que regresar á casa. A illa vivía esencialmente da pesca, e todos os seus habitantes, a maioría bretóns e vascos, estaban dunha ou doutra forma relacionados coa industria do bacallao. Saint-Pierre era para aqueles homes un oasis no medio dun deserto d'auga, ao que acudían a buscar refuxio, repoñer provisións, restablecerse ou simplemente morrer.
Baixo un tibio sol outonal e un mar suave, o Virxe da Barca e o Virxe de Lodairo, dous bacalleiros de pasaxes, emprenden o camiño cara aos bancos de Terranova, iniciando a súa campaña anual. Nos últimos anos, a nosa flota sufriu unha drástica reducción de licencias, e só uns poucos buques seguen faenando en Terranova. Desde a aplicación do límite das 200 millas por parte de Canadá, toda a zona histórica de pesca quedou dentro das súas augas territoriais e baixo o control da Organización das Pesqueiras do Atlántico Norte, ANAFO. Os antigos bous que remolcaban a rede polo costado foron substituídos por parellas de buques que arrastran xuntos unha gran rede, tirando cada un dun extremo da arte mentres navegan en paralelo. O sistema ten claras vantaxes respecto á anterior. A boca da rede vai máis aberta que co sistema de portas e abrangue unha maior superficie de pesca, duplicando a potencia de arrastre e a capacidade de carga. A navegación cara a Terranova é tranquila e realízase cun tempo espléndido, contradicindo a mala fama destas augas. Mentres dura o traxecto, os mariñeiros dan un último repaso ás redes. Pero cando chegamos aos bancos, as cousas cambian bruscamente. Un temporal de vento con ondas de ata 12 metros zarandea os barcos como se fosen xoguetes. Cravamos a cámara na popa do Virxe da Barca e desde ali vemos bailar o noso compañeiro de viaxe, o Virxe de Lodairo. Estremécenos pensar que nós facemos o mesmo.